A Xunta segue reclamando máis equipos de protección para Galicia. Hoxe chegaron á comunidade 58.000 máscaras máis, co que xa son 85.000 as entregadas dende o inicio da crise do coronavirus. Con todo, o Executivo galego insiste en que non chegan. O terceiro lote se recibiu no día de hoxe, acabamos de recibilo 58.040 mascarillas. Polo tanto, benvidas sesan, seguimos dicindo que non son dabondo, non son suficientes, necesitamos moitas máis e agardamos que nos vindeiros días se suministre este material que durante toda esta semana, máis dunha semana que levamos de estado de alarma, non temos recibido. Esta mañá Rueda mantivo unha videoconferencia dende a sede do 112 na Estrada cos delegados territoriais para informar de que nos vindeiros días van repartir entre os concellos material de protección grazas á colaboración coa Federación Galega de Municipios e Provincias. Calculamos entregar no menos de 15.000 mascarillas a través da FEGAN, insisto, a todos estes concellos e ao redor de 100.000 pares de guantes, que estou seguro que será unha axuda importante nestes momentos para que tamén desde os concellos, desde os servicios que prestan os concellos que necesitan estes equipos, poidan seguir loitando, se poidan seguir protexendo. Ademais, a Xunta tamén vai despregar brigadas de medio rural para desinfectar exteriores de centros sanitarios e residencias situados en concellos de menos de 5.000 habitantes. Esta tarefa a vai asumir a Xunta de Galicia a través destas brigadas é fundamental e con isto tamén intentamos axudar a moitos concellos que necesitan esta axuda para estas tarefas de desinfección. A Xunta de Galicia ya vai prestar e, polo tanto, seguimos traballando unidos.